penso que algún día podémoslo traer aquí, porque ten familia aquí en Barcelona e ven de vez en cando. Entón, pois sería bonito e agradable para este centro que algún día viñera aquí a expoñernos un pouquiño da súa obra, non? Porque é unha persona comprometida co noso medio ambiente, comprometida ca nosa cultura, ca nosa lingua, sobre todo. Ademais é de Lugo, non? Que é un rango tamén. Bien, pois del vamos a facer un tema que é nada, que é a definición do ser humano. O ser humano non é nada, está en todas as cousas, sin embargo, non é moito porque está en todas as cousas. Somos sol, somos vento, somos auga, terra, povo, fala. Somos voz, somos son, somos palabra, por río, lama. Somos raíz, somos follas, somos cana. Luz, noite, alba. Somos lume, somos cinza, somos nada. Terra, povo, fala. Somos sol, somos vento, somos auga, terra, povo, fala. Somos voz, somos son, somos palabra, por río, fala. Somos raíz, somos follas, somos cana. Luz, noite, alba. Somos lume, somos cinza, somos nada. Terra, povo, fala. Somos raíz, somos follas, somos cana. Luz, noite, alba. Somos lume, somos cinza, somos nada.